Os veciños de Coia están desesperados. Todos os días dan miles de voltas para poder estacionar diante das súas vivendas. Un problema que se acentúa nas horas punta da entrada e saída do colexio que está ao lado. Cando rematará esta odisea? Aparcar. Misión imposible. Hoxe, no termómetro. 8 minutos do mediodía, misión imposible aparcar neste barrio de Vigo, pero seguro que coñecen moitos casos similares. Estes inmobles que xa teñen anos que non teñen garaxe, os seus propietarios aproveitan as zonas limítrofes para aparcar, pero neste caso concreto hai un colexio ao lado e converte esta rúa sen saída en un auténtico embudo. Vexa. Chegar a casa e non ter ningún sitio para aparcar, sexa a hora que sexa. Este é o gran problema que sofren a diario as familias da rúa Caldas de Reis, no barrio de Coia, en Vigo. Os edificios desta rúa foron construídos hai medio século e non contan con garaxe, obrigando a veciñanza a aparcar fora. Trátase dunha estrada de dobre sentido, pero como se pode ver, o tránsito nas dúas direccións é imposible debido a que hai vehículos aparcados ocupando a estrada e a beirarrúa nos dous lados. Esta avenida de Coia non ten saída e remata no colexio Cristo da Victoria, polo que o problema se agrava ás horas punta de entrada e saída da escola, xa que os pais e as nais paran uns minutos o seu coche diante do colexio taponando toda a avenida. A mediodía, cando moitos traballadores chegan ás súas casas para comer, e aí empeza a odisea. Voltas e máis voltas na procura dun sitio onde estacionar. Aparcar neses momentos é unha tarefa imposible. Moitos veciños teñen estado horas para atopar un sitio e volver ao traballo sen comer por non poder deixar o coche. Tampouco é posible dar a volta ao final da rúa. Unha ambulancia intentouno recentemente sen éxito. Nin sequera a grúa, encargada de levar os coches mal aparcados, é capaz de sair desa encrucillada. Os veciños levan máis de 3 anos nesta situación e xa non poden máis. Recentemente cortaron o tráfico en sinal de protesta. Están dispostos a ceder as súas zonas verdes para aumentar o número de prazas de aparcamento, pero unha cousa teñen a clara: non van permitir que o seu día a día sexa unha rúa sen saída. Claro, ademais, literalmente, están vendo esa imaxe en directo, os nenos non teñen cole, pero ese momento, non, da entrada e saída dos colexios é Alba, un dos momentos críticos, pero vemos que aí non cabe un alfiler, non? Sí, xa está de saber, compañeira, pois que esta rúa está ateigada de coches e eso, Gloria, increméntase nas horas puntas, non? Pois sí. Quería facer un apunte. A noticia que saiu onte na Voz de Galicia, o sea, o titular, non nos representa. Nós non temos nada en contra do colexio. Levamos 50 anos convivindo cívicamente co colexio e nunca hubo ningún problema. Claro, o problema é o tráfico, non? Cando aparcan aquí os coches. Sí, o problema é as saídas, as entradas non están reguladas pola policía local, ni ninguén ven aquí a regular nada, entón isto é un desbarajuste. É unha calle de entrada e saída, o sea, se non saes non podes entrar. E se está teigada de coches aí no fondo, non pode aparcar ninguén. Claro, que cando non hai sitio para aparcar ou non haber ningún sitio disponible, o que fai a xente é ocupar a beirarrúa e, polo tanto, o embudo é todavía maior. Pois sí, temos un problema estrutural moi grande nesta zona. Necesitamos seguridade e necesitamos... a seguridade é unha obligación. Aparte, estas aceras non poden ir cadeiras de rodas, nin nada, o sea, nin camillas, nin nada, o sea, estas aceiras son intransitables. Claro que, María, aparte vos aquí nos edificios non tedes plazas de garaxe, entón, cando chegades a aparcar aquí diante da propia vosa casa, podedes estar horas e horas buscando aparcamento, non? Pois sí, a verdade é que temos un grande problema de seguridade e de mobilidade. Non hai rampas de accesibilidade, as aceras están todas rotas, hundidas, aí xa podedes ver que foi arreglada esa acera fai poucos meses, está outra vez fundida. Levamos máis de 50 anos sin que aquí nadie veña a facer nada. Levamos facendo un montón de reclamacións e simplemente pedimos vivir dignamente. O sea, como podes ver aquí hai moita xente maior
necesitan estar seguros nas súas propias calles, na súa propia casa. Non pode ser que queran sair da calle e que caian que outro día, fai uns meses, un home abriu a cabeza. Claro, é que cando aquí hai moitos coches, a rúa encima non ten saída, no caso dunha emerxencia ten que pasar unha ambulancia, un camión de bombeiros o que sexa, pois é prácticamente imposible virar, non? É imposible virar, pero ademais encántame porque o ano pasado, en xaneiro do ano pasado, puxeron esas sinais que vedes aí nas farolas sin previo aviso de que non se podía aparcar. Supuestamente, o motivo de habelas posto foi por accesibilidade dos servizos de emerxencias, que estamos de acordo. Que pasa? Que os servizos de emerxencias siguen saindo de cara atrás. Non lles dá para dar a volta. E, ademais, as dúas liñas de edificios que quedan por detrás deste edificio non teñen acceso directo. A rúa non chega a eses edificios. Entón, non se pode acceder con servizos de emerxencias. María, por onde pasa para vos a solución? Estades dispostos incluso a ceder parte da zona verde para poder facer a calle máis segura, non? O que necesitamos é unha reestruturación en general, vale? Porque aparte hai que arreglar o alcantarillado. É dicir, hai moitos edificios nos cuales sigue entrando agua nos ascensores, e iso non pode ser. Necesitamos unha reestruturación enteira e que, digamos, que se delimite novos espacios para aparcar, rampas de accesibilidade, mobilidade, e digamos que sexa máis fácil convivir aquí. Pois, compañeiros, aí tedes a queixa que fan aquí os veciños desta rúa Calda de Reis en Coia, fartos da situación e pois do embudo que se chega a producir aquí na rúa. Curso elendo, por certo, a noticia da Voz de Galicia, que claro, a presenza do colexio, sobre todo, creo que se referían a que o que contribuía era aumentar a presenza de vehículos nese momento, non, de ir e vir, que deixas o cativo, deixas o coche, xa está. Pero o problema de fondo é outro. O problema que pensades? Isto como se pode solucionar? Porque eu teño a sensación de que isto pasa en moitos puntos, porque o tema de edificios antigos en garaxe é moi habitual. Bueno, pois isto pasa, decía aí moi ben unha das señoras que falaba que é un problema estrutural desde que se construe o barrio de Coia, Xosé Antón coñeceu perfectamente, desde os centros de saúde, que son referente desde Castrelos, creo, non? Desde o barrio de Castrelos, non sei se demais alá. Claro. Hasta ali. E isto arrastrase desde os mediados dos 70. Xosé Antón, poñendo uns parquímetros se solucionaría para, polo menos, disuadir os que deixan un momentiño... Que facer unha zona de residentes sería necesario aí para... con isto, pero o tema non está aí solo, o tema é un tema estrutural do barrio de Coia. De moitos barrios, pero en Coia hai 2 institutos que vai xente de todo Vigo a esos institutos, Coia 2, Coia 4, no Coia 2 Alexandre Bóveda, onde estudiei eu, e despois hai, puxeron equipamentos de centros de saúde, colexios, campos de fútbol, o sea, teñen uns equipamentos bastante amplios, non? E claro, non teñen os edificios non teñen garaxe. Os veciños que por certo estaban ata dispostos a dicir, bueno, pois coller a zona verde... Claro, entonces o urbanismo hai que pensalo, e naquel momento non se pensou, e hoxe está totalmente desmadrado, non? Entonces, agora, pois sí, a min o que me parece máis importante é que desde o Concello e neste caso o señor alcalde, pois que se senten cas asociacións de veciños e que fagan un proxecto onde todos poidan contribuir a ter unha solución e a facelo, porque realmente sí que é un problema grande que se está vendo, non? E cando tes que levar a alguén, pois no meu caso a miña mai ou xente que vai o centro de saúde, pois non ten, materialmente non ten onde deixar o vehículo. A solución que se dá, bueno, isto de crear unha zona de residentes, penso que tampouco é a panacea. Eu penso, sacando, por exemplo, aquí en Santiago de Compostela, que é a cidade na que eu vivo, na zona onde hai moitos colexios, hai zona residente. Bueno, pero a policía pasa e multa. Non porque non hai policía suficiente, entón non poden estar tampouco todos os días. Bueno, se trata tamén dun tema, a ver se nos vamos entendendo, de convivencia. Efectivamente. É dicir, porque estas persoas que falaban aí falan de ocupación todo o día. Todo o día, sí.
O colexio non ocupa todo o día. Non, son horas puntuais, sí. Son horas puntuais, é verdad que na maioría dos colegios... Como ben dis Gloria, oxalá unha cuestión de civismo, non? É dicir, Totalmente. ser un pouquiño máis solidarios, non, con estes veciños. Bueno, pois, oxalá topen entre todos unha solución. 12, 17 minutos do mediodía. Continuamos, bueno, pois, falando